O Concello da Pobra non falla a súa cita con Valle Inclán a pesar da COVID. Como vén celebrando ininterrompidamente dende hai 22 anos, sempre ao redor da súa data de nacemento e dentro das xornadas de homenaxe ao escritor, que se levan desenvolvendo na vila dende hai varias semanas. Este mediodía realizou unha ofrenda floral ante a súa escultura, na praza do Cantón da Leña. Un ano un tanto atípico, pero nesta forma atípica que non parou de facerse esta homenaxe, non? Que son xa 22 anos. Facer un recordo tamén ao Museo do Cuadrante en Vilanova e ao Concello de Vilanova. Somos, como dicía a concelleira, dúas localidades hermandadas polo ronsel valleinclaniano, un ronsel fértil, como dicimos que os grandes genios da literatura son universales alén do país e son universales tamén no país. É dicir, das medidas que se toman no eido cultural. Son as que nos exixen e incluso máis do que se nos pide para que a cultura siga sendo segura e podamos seguir a día de hoxe celebrando actos culturais. No acto tamén tomou parte o secretario xeral de Cultura, Anxo Lorenzo, quen destacou a importancia deste tipo de actos para recoñecer a figura dun escritor de talla universal. Facendo ese recordatorio dese nacemento de Valle Inclán, un dos grandes das nosas letras, da literatura universal, un dos grandes dramaturgos da literatura europea, mundial, polo tanto, e este ano, pois, por estas casualidades, pois, efectivamente coincide no día do nacemento de Ricardo Carballo Calero, a persoa que se dedica ás letras galegas, e hoxe facemos este acto día 30, que é o día en que tamén conmemoramos, dentro do que se pode conmemorar, a saída do prelo da imprenta en Ourense do primeiro número da revista Nós. Esta noite o Cine Elma acollía tamén a presentación da publicación As letras galegas en caricatura, 1963-2020, de Heitor Picallo. As xornadas chegarán ao seu remate mañá sábado, ás 8, nos exteriores da Torre de Bermúdez, onde se recreará Delicias literarias, cadros escénicos e musicais, escolma de un cabecilla, divinas palabras e luces de Bohemia, a cargo da Asociación Cultural Eiradela.